tomando como referencia os datos publicados polo Instituto Nacional de Estatística, que indican que dende o ano 2012 Rianxo perdeu un total de 34 empresas, sendo ademais o único municipio da comarca que ten hoxe un número de negocios inferior ao de hai 8 anos. A formación encabezada por Julián Bustelo decidiu presentar esta proposta, que busca revitalizar a actividade comercial na vila, hoxe aínda máis mermada a consecuencia da pandemia. A proposta de Rianxo en Común partiría da creación dunha bolsa pública de baixos valeiros por parte do Concello, que mesmo xestionaría o alugueiro dos locais a prezos razonables para seren utilizados por aqueles emprendedores que os quixeran. O que propoñemos é a creación dunha bolsa, dunha bolsa municipal de alugueiros para que sea o propio Concello o que xestione o alugueiro dos locais que estean valeiros a día de hoxe, é que o faja ofrecendo uns prezos tamén atrativos e económicos para quen quixera facerse con ese local, non? A parte que beneficiosa que isto teria para os propietarios dos locais que a día de hoxe os teñen valeiros ou que os quixeran sumar a esta bolsa municipal, sería que serían beneficiarios dunhas rebaixas nas taxas municipais que a día de hoxe pagan, como pode ser o IBI ou pode ser a basura e demais. Outra das propostas da formación para axudar ao asentamento das pequenas empresas na vila pasa tamén pola creación dunha liña anual de axudas para aqueles emprendedores que voten a andar un negocio, que consistiría no 50% do custe mensual do alugueiro do local onde se vai a desenvolver a actividade empresarial durante os 6 primeiros meses dende a implantación do negocio.